de residuos obliga a reciclar, a recuperar o a reciclar o a reducir máis do 50% dos residuos antes do 2020, non? Ahora incluso se reforzaron eses límites, se puxeron máis altos, e para cada lo non había outra solución que atacar os orgánicos. Por estes dos anos, como sabedes, fomos facendo moitísimas accións e digamos que entendemos que a decisiva para non dar un salto adiante despois de todos os traballos preparatorios pois eran dúas. Unha era conseguir persoal, non? Xa da Diputación, e a outra pois era que os concellos aderiran aderiran a ese compromiso de reutilizar ou reciclar, non, unhas porcentaxes máis altas que as que exixe a normativa. Sumados a esta segunda fase, 29 concellos. 6, digamos, entran de cabeza. O sea, xa piden cartos para comprar material e coa axuda, co asesoramento dos dos funcionarios, non, dos bolseiros da Diputación, botar a andar todo o novo sistema. Eses concellos en concreto son Mondariz, Mondariz Baneario, Vilaboa, As Neves, O Grove e Pontevedra. Sempre tuve unha esperanza de chegar, pero tuve unha dúbida de que se ia chegar. Incluso polos rimos, porque hubo un momento en que parecía que se nos iba das mans. Si ahora pidieron, vamos a incorporar 5 concellos, pero se nos quer incorporar 10, non teríamos a capacidade seguramente de atendelos agora. Teríamos que ordenalos e demoralos. 5 máis ou menos, creo que vamos ter a capacidade de 5 máis Pontevedra. Que Pontevedra vai se comer moitos recursos. Nun momento determinado, previo a finales do 18, desaparece calquera recollida que sea de todo aito. Todo misturado, vai. Todo misturado, o sea, se recollerán, evidentemente, plásticos, vidrio, raes, todo o que sea, orgánico, se for o caso, pero desaparecerá literalmente, e é o elemento clave que determinará o antes e o despois, calquera recollida de tipo todo. A idea, a hipótesis é que se non todos, prácticamente todos se vayan incorporando.